Persoa que axuda os viaxeiros na organización e no voo. Recipiente de metal plano que serve para depositar cousas dentro dun avión ou tren. Cidade ou poboación onde residen os gobernos e os órganos de administración dun país. Lugar onde se dirixe unha persoa ou cousa. Lugar onde esperas ao teu medio de transporte que ten teito por se chove e hai asentos para sentarse. Obxecto ou conxunto de obxectos envoltos e atados preparados para transportar. Lista de datos en forma de libro na que se informa sobre un lugar ou país para facilitar as viaxes. Aparello voador que se despraza polo aire grazas a unha gran hélice colocada horizontalmente. Sentimento característico dos galegos que consiste en botar en falta a súa terra natal ou a súa familia e amigos. Empresa ou compañía de transporte aéreo. Caixa de coiro ou de outros materiais que se usa para levar cousas nas viaxes, como a roupa e demais obxectos. Pode ter unha ou dúas asas. Desplazarse en barco polo mar. Acción que empregamos para desplazarnos a pé. Lugar do deserto onde hai vexetación e auga. Documento para poder viaxar fora da Unión Europea. Unidade de medida que representa 1000 metros. Camiño para chegar a un lugar en concreto. Camiño feito para facer un recorrido. Camiño que recorre unha persoa ou medio de transporte dun punto a outro.
Vestimenta que debes levar a un lugar determinado, por exemplo, o traballo ou un colexio privado. Distancia que se percorre polo aire sen pousarse no chan. Saída en grupo para ir a un determinado sitio. Paso de gran tamaño. Pola A, auxiliar. Pola B, bandexa. Pola C, capital. Pola D, destino. Pola E, estación. Pola F, fardo. Pola G, guía. Pola H, helicóptero. Contén a I, morriña. Contén a L, aeroliña. Pola M, maleta. Pola N, navegar. Contén a Ñ, camiñar. Pola O, oasis. Pola P, pasaporte. Pola Q, kilómetro. Pola R, ruta. Pola S, sendeiro. Pola T, traxecto. Pola U, uniforme. Pola V, voo. Contén a X, excursión. Pola Z, zancada.